Bos días a todos e todas, benvidos e benvidas á convocatoria desta sesión extraordinaria do pleno do día 31/7/2026. Entonces, a orden do día vou a lela, xa tedes todos, pero bueno, repito-a. Primeiro, determinación das festas locais do Concello para o ano 2027. Segundo punto do orden do día, adhesión do Concello de Viana do Bolo á Axencia de Protección da Legalidade Urbanística. Tercero, aprobación inicial, programa Regulamento de Xestión de Colonias Felinas, documento marco para a xestión ética das colonias felinas no ámbito municipal. 4. Aprobación inicial, anexo subvención nominativa do orzamento xeral. 5. Aprobación inicial, modificación orzamentaria, suplemento de crédito número 2/2026. Nas actividades de control, dar conta da resolución de alcaldía, dende o número 2026 ata o 2026-0293, até o 2026-0536, e outro punto, dar conta da acta da Xunta de Goberno Local, celebrada o día 2/07/2026. Entón, empezamos por primeiro, que é a proposta da alcaldía ao pleno, que é a determinación das festas locais do Concello do ano 2027. Bueno, non vou a ler nada, que tenes todo vos, pero bueno, considerando a tradición e arraigamento da celebración no municipio, estímase procedente manter como festa local as seguintes datas: 10 de febreiro do 2027, mércores de cinza, festividade tradicional de grande relevancia no municipio vinculada á celebración do entrudio de Viana do Bolo. 16 de agosto de 2027, festividade do noso patrón, San Roque, é o que se propón ao pleno estas datas. Entón, bueno, dou a palabra ao grupo do BNG. Nós estamos de acordo, se é tradición, e, bueno, dado o día 16 de agosto do luns, o ano 27, estamos de acordo. O grupo do Partido Popular. Nós estamos totalmente de acordo, e contentos de que se respeten esas fechas. Vale, entón procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Segundo, punto do orden do día, proposta da alcaldía ao pleno, adhesión do Concello de Viana do Bolo á Axencia de Protección de Legalidade Urbanística APLU. Bueno, aquí explican os articulados todos, por favor, resumen, e a vista do exposto do que tedes aí, propoño ao pleno da adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Viana do Bolo á Axencia de Protección de Legalidade Urbanística APLU, o abeiro do disposto no artículo 10 da Lei 2 de 2016, de 10 de febreiro, de solo de Galicia, en os artigos 9 e 10 do Estatuto da Axencia, aprobados polo decreto 213/2007 de 31 de outubro. Segundo, aprobar íntegramente o texto do convenio da adhesión á Axencia de Protección de Legalidade Urbanística para o Concello de menos de 5.000 habitantes, que figura incorporado ao expediente. En particular, o Concello acepta a delegación á Axencia das competencias municipais de inspección, supervisión, sanción e restablecemento de legalidade urbanística nos supostos previstos na cláusula segunda do convenio relativos ás actuacións realizadas en solo rústico, solo urbanizable sen desenvolvemento aprobado en núcleos rurais delimitados. Bueno, pois isto é unha proposta de Secretaría de Intervención, porque non temos medios técnicos ni capacidade como para andar defendendo ilegalidades que se cometen. Entonces esta agencia ten un coste cero para o Concello, é gratuito, hai moitísimos concellos adheridos, e isto supón, pois eso, unha axilidade a hora de resolver os expedientes e unha vigilancia exhaustiva das ilegalidades que se comete nos núcleos rurais. Todo é referido a núcleos rurais. E, bueno, aí tedes toda a explicación. Entón, bueno, pois, si doi a palabra a cada grupo político para o BNG. Bueno, nos estamos de acordo, pero, bueno, núcleos rurais solo, porque, bueno, delimitado, como non temos aquí, ainda non está aprobado o plan xeral, solo urbanizable, o voto por urbanizar, mentras non sexa aprobado o correspondente planteamento. Digo polo que dices que solo nos núcleos rurais. Sí, bueno, É que se pode facer. Ojalá esta axencia, se contemplara tamén a regulación de temas urbanísticos, pois aquí, excepto dentro da localidade de Viana, que podíamos usanar moitísimas deficiencias que se poden, por ilegalidades cometidas. Eso xa non entra, porque é a partir da firma da asignación do convenio, pero, bueno, sí que podía ahora mesmo controlar camiños que non están inventariados, entonces eso sería unha axilidade importantísima, pero a xencia non contempla nada máis que este aspecto, entonces adherímonos a él, porque ten coste cero. Que ten coste cero, si estamos de acordo. Eu, como grupo Partido Popular, Estamos totalmente de acordo. pois todos sometemos a votación. Votos a favor?
Votos en contra, abstencións. O seguinte punto do día. A provincial, Programa de Regulamento da Xestión de Colonias Ferinas, documento marco para a xestión ética das colonias ferinas no ámbito municipal do Concello de Viana. Bueno, aí está exhaustivamente explicado, todo articulado, que nos permite, a nos, non nos permite, que obriga aos concellos, por desgracia, obriga aos concellos, digo desgracia porque entendo que cando se fai unha delegación destas obriga nos concellos, o que teña que facer antes pensar no medio económico, é dicir, primeiro hai que facer as achegas económicas para desenvolver estes problemas. Un momento en que te deixan nos concellos non tens capacidade, nin financiera, nin técnica, pero como tens que asumilo, pues, bueno, pues tens que intentar imaginación e buscar medios para poder facelo. Repito, é unha mágoa que unha vez que nos designan a nós os concellos como responsables non nos habilitaban créditos para poder facelo. Entón tenemos que buscar a forma de facelo, non? Non se a buscamos para iniciar, porque isto é un proceso longo. Primeiro hai que, según o convenio, hai que crear un grupo de voluntarios que nos axuden a capturar os animais, e logo aí temos que habilitar posibilidades desa súa esterilización por medio de veterinarios, que ten un coste económico moi importante. Depois temos que habilitar, como para formar as colonias, temos que habilitar pues, muebles que lle permitan telos ali e darlle de xantar ali. Quero dicir que é un proceso moi complexo, pero si é certo que en Viana aí proliferan por aí todas as miles, bueno, miles non é unha exageración, pero moitísimas colonias. E por que se proliferan? Proliferan porque a xente vai a xente nas calles, e antes non pasaba porque a xente tiña os gatos na súa casa, daballe de comer na súa casa, pero que agora os gatos están na calle, dalle de comer na calle, evidentemente procréanse na calle, nas rúas, non? Que é imposible controlalo. E que ocorre? Pois non detes unha colonia felina, están na rúa, pois aquilo cheira que capesta, hai pulgas, hai miles, claro, é lógico, están sin desparasitar, que tamén temos a obriga de facelo desde os concellos, bueno. Entonces, bueno, pues tenemos que darle fin a esto. De momento hemos tido varias reunións con un grupo de voluntarios e voluntarias que están dispostas a colaborar. Entonces, ahora nos vamos a habilitarle os medios. Primeiro, unha partida económica que nos permita, pues eso, pagar os veterinarios e mercar os muebles onde se van a habilitar os animais, e logo tamén a esterilización e a desparasitación, que eso é un coste moi importante. E alimento. Perdón? Os alimentos, perdón, claro, os alimentados. O grupo de voluntarios parece ser que son os que van alimentados, pero claro, temos que darlle os medios. O sea, é un problema complejísimo, Nos tratamos de acometelo porque había moitísima protesta de xente que decía que nos seus barrios aquilo que era un abandono total, e de alguén ten que poner o cascabel ao gato, non? Tocounos a nós, bueno, pois oye, pois agora a ver se despois isto encálzase e a partir de aí as seguintes corporacións pois irán incorporando máis medios e creo que dentro de pouco tempo pois vai ser unha realidade, a ver se conseguimos sacar os gatos das calles, non, das ruas, e a xente pode vivir máis tranquila. Non vai a ser doado, non vai a ser, pero bueno, hai que dar os primeiros pasos. Entón, a vista do exposto, propónse a toda a corporación o seguinte: primeiro, aprobar inicialmente o programa, someter o expediente a información pública e audiencia, hai que someterlo a opinión pública porque pode ser que haya alegacións, etc. E depois, en trámite, realizarse a conformidade con o disposto dos artículos, e dispor caso de non presentarse a reclamación ou alegación durante o período de información pública, o acordo de aprobación inicial entenderase elevado automáticamente a definitivo. Entón, agora, pues, bueno, a palabra aos grupos políticos, xa tendes aí toda a documentación para ler, primeiro, pues, o Benegar. Sí, estamos de acordo, se convirtió en un problema de salubridade pública, e, bueno, hai que habilitar, evidentemente, unha partida para todos esos gastos, pero, bueno, hai que facelo porque estamos de acordo. Estamos de acordo, tendo en conta que é algo obligatorio por lei, porque sí, sería moi interesante que se cumpra todo o tema, que se tome o programa que tedes aquí exposto, porque efectivamente senón eso pode ser un problema sanitario importante. Hombre, sí, non, claro, a vontade de nós é cumplirlo exhaustivamente, de feito já temos todo casi cumplido, é dicir, todos os trámites iniciales. Sí. Vamos a ver, que temos diñeiro xa reservado para poder mercar os habitáculos onde se van a disputar os dedos, hemos xa falado cos servicios veterinarios, hemos pactado un coste inicial. Claro, isto é, temos o diñeiro habilitado ao principio, porque se hai 1000 gatos, pois igual esterilizamos 10, non? Entón, hai que dar os pasos, pero no momento que este isto iniciado, pois as corporacións seguintes pois irán dando outro paso seguinte, non creo que haxe moitos... Dos voluntarios tamén penso moi importante. Sí, claro, sí, voluntarios sí, é o máis importante. É o máis importante, o que, claro, entonces, pues bueno, a ver, esperemos que todo vaya ben. Bueno, é a forma de iniciarlo, despois seguro que vai ser un éxito. Vamos, igual somos pioneros, porque non hai moitos concellos que poden presumir
de facer estas cousas, de verdade, non? Hai moitos concellos limítrofes que de momento ainda non fixeron nada, teñen todo abandonado e hai moitas... Porque de momento, claro, temos a obriga, pero xa sabes, unha cousa que te obrigue e outra cousa que te sancione. De momento non hai sancións por incumplimiento, pero chegará un momento determinado que pode haberlos. O tempo chega, claro. Bueno, pues nada, se non hai nada máis, procedemos a votar, vale? Veña, votos a favor... Perdón. Pero entonces os gatos ahora van a quedar aí. Claro, donde se está Claro, o sea, as colonias están en certos sitios. Nos que trataremos é de habilitar, en principio, é colocar os muebles para que poden estar ali, capturalos. Sí, pero non hai outra maneira, non hai unha protectora que os leve, non hai nada de que... No, que a lei obriga a eso, xa sei que é un marrón, claro, ten razón, claro. Non, porque isto, se hoxe hai 100 gatos, amanhã hai 3.000, se hai que fazer cargo de todos, eu creo que isto ao final vai ser ir a máis. Vai isto este programa. Este se ahora había mira, Sara, normas ou menos no primeiro estudio que fixemos hai sobre 60-70 gatos salvaxes, por así decirlo, callejeros. Si se leva a cabo este programa, en cuestión o mellor de 6-7 meses, eses gatos non van a procrear. Si estes gatos siguen procreando, o máis normal é que teñas, en un ano, que teñas 200 gatos, ou 150, porque isto é un gato pode parir 3 veces ao ano, pode parir 2-3 gatos, iso multiplícase. Entón, a única maneira ahora mismo legal que hai de solucionar isto é castración, que vayan a menos. Esas cosas que queden estabilizadas, e que vayan a medio. Os gatos das colonias están marcados, non é que todo o mundo poda traer despois os gatos, non estamos con problema, pero bueno, que eso pasará. Bueno, seguramente algún aproveite a ocasión para... Claro. Seguramente. Sí, bueno. Seguramente. Bueno, porque tampouco se pode acabar con todo, senón quedamos sin gatos. Non, é que eles dicen tamén que habrá xente particular que aproveita o mellor a meter a esterilización a costa de tal. Bueno, pois o mellor algún escápase. Bueno, normalmente os voluntarios sí que é verdad que ten máis ou menos un cálculo de cada colonia como está, un gato arriba ou baixo unha colonia, entonces máis ou menos tampouco vais a saber, quero dicir tamén. Bueno, a ver, eso que tampouco creo que sea un problema de que eu creo que se busca solución agora, mellor en cuestión dun ano pode estar solucionado ese problema. Machos e femias? Machos e femias. Márcanse despois todos, desparasítanse todos e chipéanse todos. Para esterilizar, un de casa podía... No, machos e femias. Que desde logo en Viana non recordo este problema, non sei se vos... Eu non me dou conta deste problema así tan grave, non? Xa sabes o que se facía. Claro, por iso, É que se facía cos gatos. fallanos non había ningún problema de equipo, fallanos non digo. Bueno, isto tamén despois conleva tamén que a xente ten que ter un pouco de conciencia, quero dicir, hai xente, eu o sábado a mí chamou un buen veciño o Antón, creo que foi o miércoles, chamou un veciño ás 8 da tarde. Había nestes contenedores aquí do sitio do Caracas, había botarme comida en xebres, eu xa vos enseñarei a fotos, se queredes vela despois, a enxebres ali, quero dicir, a mí parecíame eso non se pode consentir, quero dicir, claro, por eso estes voluntarios van a ter unha alimentación normal, que non cheira, unha alimentación de gatos, van a ter unhas horas para comer, van a estar un sitio limpio, desparasitados, entonces todo isto vai conllevar que os veciños, o mellor, as protestas sean menores, sabes, quero dicir, e que isto ao final que se vaya erradicando. Entón, o que non pode ser é que todo o mundo venga, tiro ali a comida, tal, ao final, os maiores problemas que ten a xente, porque cada un leva a comida, tira e así. Bueno, nestes contenedores, a veces baixas, porque eu baixo a veces ao cabo da vida. Porque o deixan abertos. Que che saltan a veces. Non, pero porque o deixan abertos. Se precisan pechados o gato... Bueno, a mí me pasado. É un problema intentar solucionarlo e nada máis. Si ojalá que salga ben... Bueno, pues nada, propomos, se vos parece, a votación. Veña, votos a favor, votos en contra, abstencións. A ver, entonces ahora pasamos ao seguinte punto, aprobación inicial, anexo de subvención nominativa do orzamento xeral do ano 2026. Bueno, aí está todos os motivos explicados. A ver, isto é unha modificación que se fai por lei, donde temos prorrogados os orzamentos do ano 2025. Bueno, eu que quero facer un paréntesis e explicar. Evidentemente, non sempre dicíamos que pasa cos orzamentos, hai que aprobalos en regla e en forma, lógico, pois non fomos quen de facelo. Explico por qué, tuvemos diferentes avatares, non hubo secretarios, hubo baixas, bueno, se incorporou un novo secretario, había mil cousas que sacar, mil expedientes e non tuvo tempo material de poder elaborarlos.
ao mesmo tempo de que, bueno, pues a Secretaría de Intervención considera que hai partidas que hai que crear, é dicir, que dentro dos orzamentos hai partidas que non cubren a necesidade do Concello, que eso requiere un problema técnico, non? Entonces, bueno, pues non podemos aprobarlos. O cual, digo públicamente que o sinto, porque non xa nos intencionan a facelo, sempre criticamos que non se fixera, iso é certo, atopámonos sempre. Os problemas nosos non era, bueno, non vou decir o que pasou antes, cada un tiña os seus problemas particulares. Nós tiñamos un problema que, cando chegamos, qual era a situación administrativa do Concello de Viana, de persoal, etc. E iso foi o que impediu elaborarlos. Nosa intención era facelo. Vou dicir, pido disculpa por non habelo feito, pero o están prorrogados o orzamento 25. Eso é óbice para que o Concello medre e se desenrole? Non é óbice. Nos hemos conseguido moitas subvencións, estás a facer moitas cousas e imos facer moitas cousas no período que nos queda e, por tanto, o Concello sigue funcionando. Ojalá houbera orzamentos que é o que exige a lei. Dentro deste capítulo temos un problema, que eran as subvencións. Nos sempre defendemos de que as subvencións nominativas podíanse pagar, vamos a someterlas aquí con todo o amparo legal para poder someterlas a votación. Que ocorre que as subvencións nominativas? O criterio noso, as subvencións nominativas teñen que dárselle, o noso criterio é este, é as persoas, as asociacións que o necesitan a primeiro de ano, porque unha asociación ten un desenrolo de actividades durante todo o ano, se lla damos a final de ano, con que se sufraga os gastos que teñen esas asociacións durante o ano. Exemplo, verbigracia, digo, damos as subvencións aos foleos de Viana, os foleos de Viana. Se agora resulta que os folios de Viana non lle damos a subvención en forma, pois chegará a xente que ten que facer carrozas, a xente que ten que organizar os seus traxes, etc. Pois non ten o dinheiro, ten que elaborar o dinheiro co que non se lle demos. Ese é un dos motivos do que debemos. E segundo motivo, a ver, no ano 25, nós, como chegamos ao goberno, estaban aprobados os orzamentos por parte do equipo de goberno que había. E os orzamentos estaban de tal maneira elaborados que no capítulo de subvencións nominativas había o doble de importes que se abonan anualmente. Por qué? Porque no ano 24 non se habían pagado as subvencións e, por tanto, tuveron que incluir nos presupostos do ano 25 o importe da subvención do ano 24 máis do ano 25. Un exemplo, pois quen cobraba 400 euros, cobrou 800 euros. Que ocorre dentro deste ano? Que se nós continuamos con este proceso, se non sacamos horas as nominativas, a xente, como están prorrogados os orzamentos, pode exigir que se lle abone o mesmo importe dos orzamentos do ano 25, que, repito, eran o doble do que correspondían. Vale? Por tanto, é outro dos motivos que nos obriga a traer ao pleno, a someter a aprobación do pleno as subvencións nominativas. Que, repito, son subvencións que se lle pagan a Foleos, Asociación de Mulleres Rurais, Asociación Candea, Coral Polifónica Candea, Orfeón Vianés, Asociación San Adrián de Solveira, Asociación Veciños de Cabo da Vila, Asociación Abaneo, Sofá, Malva de la Sala Rosa, Teatro Candea, Asociación AMPAS, Asociación AMPA Instituto Casares, Club Deportivo Viana, Club Bolos Punxeiro, Club Náutico Vianés, Asociación Deportiva Intermunicipal Vianariño Fútbol Sala, Foleón de Penouta, Foleón de Quintela de Droso, de Santa Mariña, de Punxeiro, de Quintela do Pamo, de Benvibre, Foleón de Fradelo, Foleón de Grixoa, Foleón de Vilarmeao, Foleón de Fornero de Cova, Foleón de Fornero de Filloás, Foleón de Buxán, Foleón As Carrelas, Foleón do Cabo da Vila, Foleón Alternativo, Asociación Robreda e Cruz Roja Viana Conso Frieiras. Estas son asociacións nominativas. Para que non quede ninguna dúbida, nós temos pagadas, vamos a pagar as mesmas subvencións que pagamos no ano 25, é dicir, as que habían elaborado os gobernos anteriores. Non podemos incorporar ninguna nova asociación, nin podemos variar ningún importe, porque ao estar prorrogados os orzamentos, temos que aternos os orzamentos prorrogados. Salga a salvedade de que estaban duplicados as subvencións, e, por tanto, temos que corregirlas. E ora hemos asignado a cada asociación que acabo de ler o importe que tiña anualmente, no ano 24, 23, 22, 20, 21, etc. E esa é a explicación. Entón, nós agora propomos isto, traerlo aquí a pleno, aprobar as subvencións que, podo seguir, que se van a pagar non agora, hai que someterlo a exposición pública durante 30 días, se non hai ninguna alegación, nin hai nada que o impida, logo podrá seguir chamar as asociacións culturales e a todos para que presenten a documentación e proceder a pagar. Como fixemos no ano 25, como fixemos no ano 23, 22, 21, menos no 24, que non se pagaron.
E, bueno, voy a palabra aos grupos políticos. Por parte do BNG. Bueno, pois estamos de acuerdo, sí. Estamos de acuerdo. Sí, sí. O Partido Popular vámonos a abster, porque nos sempre quedanos a duda de que os presupostos prorrogados podan facer pagos a subvencións nominativas, vale? Sempre o defendimos así, entón. E o que si non sei, hai unha asociación que penso que está de baixa, me imagino que cando os chamedes xa vos avisarán. Como, perdón? O Orfeón Vianés, eu penso que está de baixa, pero... Pero é que xa está nublado, Vale, pero en cambio te lo posto... No, perdón. Vale. Perdón. Esta que leo... Vamos a ver. No ano 25 elaborouse o mesmo coste que había no 25. No ano 25 estaba o Orfeón Vianés e Abaneo, dúas. Pero cando nos chegamos a pagarlle, dixeron que estaban disoltas. Mandamos de presentar un escrito no Concello que o registraron dicindo que estaban inactivas, estaban desfeitas. Por tanto, non se lle pagou. Pero como figuraba, pois ao coller o detalle, colleron o mínimo do 25. E non xa fixemos unha modificación, estou lendo, e repito, están Mulleres Rurais, Asociación Candea, Polifónica Candea, Orfeón Vianés, a San Adrián de Solveira, veciño do Cabo da Vila, Abaneo, Solfa... No, Abaneo non. Abaneo non. Abaneo non. Sí. No, Ni Orfeón ni Abaneo. Nin Orfeón ni ninguna Abaneo, das que se retiraron. non está ni Orfeón ni Abaneo. Vamos a ver, os Exactamente. papeles que nos mandaches sí que viñan, por Que eso vou lo comentar. xa se rectificaron e quitaron, exactamente. E entonces o importe que había aquí antes eran 10.425, considerando todo o Abaneo e considerando a Polifónica, que xa non están, e ahora xa se redujo a 9.225. Bueno, pero... Perdón. Disculpa, no, acaba, no, que quede claro que aprobas o que acabas de ler, porque é verdad que... No, sí, perdón. Sí, aparte que está feito con rectificación. Fixo unha rectificación cando decimos que Xa non debemos coger. Non te preocupes. Claro, entonces eu tiña aquí isto, era por comentar. eu tiña isto aquí non tiña rectificación, entonces dixen dúas que non están. Entonces o importe que era de 1.425 queda reducido a 9.000. No momento que os chamarades, pois xa vos dirían eles que están. Vale, e despois algo máis por parte do Partido Popular, perdón. Nada máis. Vale, en cuanto ao que decindes vos, bueno, é vosa postura, cada un ten o seu criterio. Hai criterios a favor e en contra de que se podan pagar as subvencións nominativas en función de uns prorrogados. Hai leyes en todas as maneiras, cada un interpreta leis, hai para iso están as leyes, non? Para que se interpreten os abogados, os secretarios e os técnicos. Eu podo decir que sempre defendí nos plenos, como estaba na oposición, de que se podían pagar, porque teño experiencias miles e pretas, non? Estaba Banco de Valdeorras, Berín, etc., que o pagaban con presuposto prorrogado. Pero volvo a repetir, hai criterios xurídicos, cada un interpretas como eles, para eles están, e non son criterio que temos aquí, con todo o apoio e o informe de Secretaría de Intervención, é que se poden pagar, repito, as mismas que estaban prorrogadas. Sí. O mismo importe, e claro, nos corríamos un risco, e que poden chegar as asociacións e dicir, oiga, están prorrogados os orzamentos, sí, usted o ano pasado pagoume 2.000, e temos que pagarle 2.000. Vale, Sin embargo, ahora non, pagamos 1.000 porque hemos rectificado para que sean anualidades. Bueno, algo máis que comentar? No, Bueno, entonces sometemos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado. Vale. Entonces procederase a pagar as subvencións cando pase o tempo establecido e cando as asociacións culturais e os foleos presenten a documentación oportuna, pois procederase a pagar vía transferencia bancaria, claro, como sempre. Vamos a ver, entonces agora xa o último punto do día, que é modificación orzamentaria, suplemento do crédito número 2/2026. En virtud do disposto por a Alcaldía, eleva ao Pleno da Corporación a seguinte proposta de acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito por importe de 112.826 financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería para gastos xerais de acordo ao detalle que figura en eso. Os créditos suplementarios destinaránse a facturas e gastos pendientes da aplicación de orzamento a 31 de decembre do ano 2025 por importe de 46.824, aí tendes explicado. Segundo, a achega municipal a actuación de subvencionar o marco do Plan Camiños Rurais 2026-2027.
denominado Glorieta no acceso ao núcleo de Viana do Bolo na estrada OU 533 e a revocación do pavimento no camiño do Toural por importe de 27.424 e logo habilitación de crédito para atender gastos derivados de traballos realizados por outras empresas profesionais, incluindo os de vinculación, entre paréntesis, están detallados, aí o tedes, primas de seguro, servicios de limpieza, xestión de expedientes, protección de datos, plan antifraude, ciberseguridade e outros gastos análogos, por importe de 40.000 euros. Bueno, pois xa temes aí todo o detalle, eu explico, a ver. Na partida orzamentaria primeiro atopámonos co seguinte problema, de que había facturas que na contabilidade figuraban como que estaban sin pagar e outras que estaban pagadas, e ao revés, algunhas que estaban pagadas e sin pagar. Ese é o que decía a contabilidade. Entón, con bon criterio, hemos elaborado este importe para poder botar man, que non significa que se vaya a utilizar. Habrá que depurar e ver con detalle que facturas están pagadas, que facturas están sin pagar, non? Por exemplo, non vou detallar máis, porque vos tendes aí acceso a todas as facturas que están detalladas, pero unha delas, por exemplo. A nos sorpréndenos que a Alpixendra, vamos a ver, que houbera aquí unha modificación orzamentaria cando gobernaba o Partido Popular, que aprobamos en pleno, para pagar moitas facturas e entre elas Alpixendra. Por iso sorprendemos que depois chegáramos aquí e que había moitas facturas de Alpixendra sin pagar. Dixemos, hombre, se había feito unha modificación de crédito, lógico era haber aproveitado para meter todas. Entón son bastantes impostos importantes, Que ocorre? Que a noso que nos sorprende é que estén desde o ano 24. Entón, bueno, pues con bon criterio, desde a Secretaría de Intervención, o que van facer é analizar esas facturas, ver se realmente son facturas que hai que pagar, se están pagadas ou non, porque a mellor pode ser que estén pagadas, pode haber un erro. Se xa se produjo algún erro en outra cousa, ao mellor pode haber outro erro. Entón, entre estos, eso volvo a repetir, é ter aí un fondo que ao mellor resulta que non se utiliza e volve a remanente. Se chegas a analizar as facturas, están pagadas, este dinheiro non hai que tocar, volve a remanente. Pero hai que ter habilitado porque pode ocurrir que haya que pagalas, porque son facturas atrasadas. Despois, o acordo marco, isto é, a ver, vos sabedes que antes había unha subvención que obrigaba, a facer camiños de terra que iban destinados a servicios agrícolas, non? A granxas, etc. Bueno, este ano o Plan Marco contemplou a posibilidade de que tamén se utilizara en vías urbanas. Nos, con un criterio de decisión política, evidentemente, que non temos o criterio, pode equivocarse ou non, estimamos que a entrada de Viana, onde está o parque infantil, ali onde se pon a ITV, non? Pois entendemos que iso é un acceso primordial a Viana, é o primeiro acceso que hai. Entendemos que había que darlle unha volta, entendimos que, bueno, temos un proxecto, xa habíamos pensado, cando estábamos na oposición, de facer unha glorieta, con un acceso máis bonito, bueno, darlle unha entrada máis bonita, e ao mesmo tempo, pues, tamén actuar sobre a estrada que está ao lado, que vai hacia o camiño do Toural. E, bueno, ese é o fin. Para iso temos que habilitar 27.000 euros, 27.106 euros, que é a partida, a chega que ten que facer o Concello de Viana. Hai que habilitar o crédito. Por qué? Porque vamos a licitala, xa está licitada, perdón. Nestes días adjudicarase a obra, que é o gañador, pero depois hai que desenrolala e hai un plazo determinado. Non o teño ahora mesmo na cabeza, pero creo que é antes do final de novembro. O 40% deste investimento. O outro 60% desenrolase durante o ano 27. O equipo de goberno que lle considere. Acabarán a obra e creo que hai plazo todo o ano 2027 para justificado. Pero o 40% ten que ser ahora, antes de novembro. Entón, nos habilitamos esta partida para que no momento que se adjudique a obra podemos acometela e pagala. E estas son as situacións que consideramos, por iso fixemos esta modificación. Non sei, bueno, doy a parte aos grupos políticos, cualquier pregunta que me quieran facer, se son capaces de respostarla, se han resposto. Entón, a ver, os grupos políticos teñen que decir algo de negar. Estamos de acordo, sí. Nos parecemos que, bueno, que si hai que habilitar esas cousas, habilitar e hai que ter as cousas. Así, estamos de acordo. Perfecto. A favor. O Partido Popular, por favor. Nos estamos de acordo. Efectivamente, ahora se poden meter camiños aquí do que da zona urbana, pero, bueno, creo que tamén temos moitos camiños rurais que hai que meter de mano. Pero, bueno, estamos a favor, todo o que sea ben pa Viana e ben pa nós. Vale, pero, bueno, pues agora matizolle. Sí, é certo, hai moitos camiños que facen en Viana, tantos como que nos 52 povos, evidentemente. Pero non se entende, bueno, de todas maneiras, esa resposta teño que decirlle que, efectivamente, é tan importante eso como que de aquí a 15 días verá usted que hai moitísimos camiños rurais que estaban abandonados que van a estar feitos. Vale? Hemos contratado
Dúas empresas están actuando 15 días, ou menos de 15 días, moitísimos camiños que están destrozados, accesos a poucos, van a estar solucionados. Quero facer un énfasis aquí, o da Servainza. O da Servainza, nos anunciamos ao povo, sabe perfectamente ben o povo, e máis, o día seguinte de pasar isto, a empresa iba a actuar en Servainza, arreglado o tramo de Servainza que tiñamos presupuestado. Porque a nosa actuación non é integral, unha carretera, o sea, de 2 km facela, non. Estamos, aquelas que están mal, 100 metros, 200 metros a cometela para ir quitando as deficiencias máis graves, porque non hai cartos para tú. O de Servainza anunciámoslo. Mormentero sabía que íbamos a facer esa actuación o día seguinte. E soltamos que a sorpresa desta salvajada. É un acto vandálico e inexplicable, non ten sentido ningún. A mí pregunta máis xente aos medios de comunicación e digo, como vas a explicar algo que é inexplicable? Hai persoas que a veces nos perdemos o sentido porque perjudícanse a sí mismos. Se foi un veciño, perjudícase a sí mismo. E se é outro veciño, está lle causando un perjuicio. Porque ahora que pasa? Tíamos presupuestado a cometer esta reparación. Ahora hai un coste engadido. E temos que buscar financiamento para poder facelo. Porque se facemos aquela e deixamos isto que estropearon, non facemos nada. Bueno, pois este dinheiro non o pagamos, non, se o paga o Concello de Viana, os ciudadanos, os veciños, porque o dinheiro sale dos impostos dos veciños. É triste que pasara isto en Viana, porque últimamente salimos en Viana na prensa por cada cousa que damos xo, non? Salir por este detalle, a xente pregúntase que ocorre aquí. Eu tamén me pregunto. Presentamos unha denuncia ante a Gardia Civil, esperemos que dé frutos, que se atope a persoa e que o peso da lei caiga sobre os seus ombros, vamos. Outra cousa non podemos facer. Xa vos direi que, digamos que falamos con o ingeniero, o mesmo día que nos pasaron as fotos, xa foi evaluado, vai nos a pasar un orzamento, non sei que importe será, e trataremos de buscar a partida onde sexa, debaixo das pedras, para que o día que vaya a facer a empresa o tramo que íbamos a facer, que faga xa de paso porque o coste é menor. Esperemos usanalo nestes días. Mentras chamaron algún veciño dali do povo e dixeron que... Allanaron. A ver se podían, e dixen, hombre, ojalá facendes todo de novo. Entón iban a allanar un pouquinho para que poderan pasar os coches pequenos por unha beira, sabes? E bueno, entonces isto na semana que ven eu creo que vamos a ter un arranxado, espero. A ver se podemos buscar un financiamiento para a parte que falta e o resto, pois xa estaba por supostar e con isto vamos a terminarlo. Por eso digo que a decisión de facer en Viana isto é por eso, porque os povos tamén estamos atendendos. Entonces, bueno, xa sei que é unha elección, cada un ten os seus criterios, eu creo que acertamos porque é bom para Viana facer eso, pero bueno, hai gente pensa que podía ser en outro sitio, eso lógicamente non caso por estar de acordo nas prioridades. Pero bueno, nos tomamos esta iniciativa, esperemos que salga ben, e entre este ano e o ano que ven vais a facer, é dicir, o próximo equipo de goberno, pois tocará-lle facelo, como é algo que creo que é bom para Viana, pois bueno, pois aquí non se trata de méritos, trátase de conseguir cousas para Viana. Cousas por pouco, pois estamos a favor. Pois estupendo, pois nada, se non... Gustaríame, se me deixas, gustaríame decir, que sepan os veciños que dentro do Partido Popular condenamos totalmente o acto vandálico que se fixo na Servainza, porque é algo que non beneficia a ninguén. Non ten sentido. Ni os veciños, ni a ninguén. Xemos a condena pública, condenamos e esperemos que os culpables paguen de alguna maneira. Pois ben, pois entonces... Non hai que votar. Sí, non, pois iso digo, que bueno, someter a votación. Entón sometemos a votación, vale? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, estamos no capítulo... perdón, xa dicía que íbamos a traer novos preguntas. Non. A ver, hai que dar conta da resolución da alcaldía dende o número 2026-0-0293 até o 2026-0-536 e dar conta da acta da Xunta de Goberno Local do día 2/7/26, tuvemos unha Xunta de Goberno Local co BNG para aprobar unhas licencias e tal, bueno, tomémolas e damos conta de que esa Xunta se celebrou ese día, esa data, e aprobamos os temas que tiñamos que levar, o que levamos nos a Xunta de Goberno. Ahora sí que xa entón presentamos o capítulo de logos e preguntas, e entón pasamos ao grupo BNG, o grupo... sí. Bueno, nos preguntamos... Perdón. Nada, máis que nada queríamos, no pleno anterior, disculpacheste, diches perdón porque facíamos os plenos fora do horario, fora de... Estamos outra vez... Sí, é certo, sí. Entón, claro, o sea, hemos protestado moitísimo porque hai que respetar os acordos plenarios. Germán, tú estabas ali sentado, que hai que respetar os acordos plenarios,
Claro, cando hai que celebrar os plenos ordinarios? O O terceiro de cada terceiro mes. xoves dos meses impares, Claro. ás 8 da tarde. Este mes xa non se fixo ordinario, vamos ao extraordinario, facemos unhas horas que son complicadas, non é... Pero bueno, que se defendemos unha cousa hai que defendelo ali sentado aí, nos dous sitios. Era un pouco... Sí, pero non, eso de posto, che. Claro, supoño Evidentemente. que terás un motivo, pero bueno, que sepas tamén nos pillamos nos no seu momento, pero eu quero que se pode respetar un acordo plenario, habría que facerlo. Por suposto, evidentemente, os acordos plenarios son para respetarnos. Nos fixemos este pleno extraordinario e faremos algo máis, porque as circunstancias obriganos a facelas. É dicir, sí, bueno, xa non digo que a mellor nos obrigada. Eu, naquele momento, dixen o mesmo que respeto ahora, que os plenos hai que facelos como se están aprobados, e que os extraordinarios deben ser o mínimos posibles, e que os extraordinarios non deben ser a mañá, porque a xente traballa, evidentemente, claro que sí, como non vou defendelo. Eu simplemente non estou buscando ninguna justificación, trato de explicar que non é que nos apetezca facelo, porque a nós tamén nos causa quebrantos, pero é porque tiñamos unha serie de cousas que levar, que había que preparar, e técnicamente non nos deu tempo a prepararlo. Ese é o motivo. E sigo pedindo disculpas por facer os plenos que fagamos nós extraordinarios, as horas intempestivas, que ocasiona quebranto a xente que traballades. Eu xa non, pero bueno, a outra xente que sí que traballa, e claro que non se debe facer. Como non se debe facer, non queremos facelo. Vimos unha obriga por os temas que tínhamos que preparar, nada máis. Perdón, Sara. Sí, eu quería preguntarche sobre o tema o césped da piscina, que como que se plantou, agora estánse volvendo a poñer outro por encima, todo ese gasto paga o Concello. Te posto, che, vale? Mira, a ver, tema da piscina. Nos a piscina íbamos a clarificar a piscina, vamos, a facer un arranxo. Entón, a empresa que falamos propúxenos e dixo, mira, por pouco coste máis de diñeiro, levantamos toda a piscina e replantamos todo o césped. Igual non nos dá tempo. Bueno, hombre, de abondo, dá tempo de abondo. Bueno, o mellor tiña razón o técnico, porque ele sabe, o ingeniero. Que ocorre? Ocorre que logo o tempo veio desfavorable, viñanos as chuvias, etc. O que pasou, pasou. Vale. O césped non está en condicións, evidentemente, eso non hai nada que de evidentemente. Entonces, bueno, a empresa sabe que o que non lle trasladamos foi públicamente, que do Concello de Viana do Bolo había contratado un servicio, non dixo como se había a realizar o servicio, non discutimos un precio, parecemos razonable, e que queríamos que se fixera. Si vemos que ese servicio non se cumple estrictamente e o resultado non é o apropiado, non vamos a pagar. Estamos no dereito de non pagar. Solución, a empresa está buscando soluciones, volve a replantar, está mirando o tema dos regos, que dice que non eran adecuados, e mentras o que se usaron foi traer planchas de erva que se pon. Xa puxo algunhas, pero o resultado tampouco foi positivo, porque empezaron a secar. Bueno, pois a empresa, onte, quero recordar, onte e hoxe, está outra vez traendo máis planchas para polas aí. Repito, iso é a actuación que ten que facer ela, porque sabe que senón non vai cobrar. Porque nos vamos a pagar un traballo que este perfectamente ben feito. O Concello vai pagar o traballo cando este feito. Perdón, vamos a pagar o traballo feito, non o que fai. Vamos a traballar o feito presupuestado, o que estaba presupuestado no seu momento. Todo o que faga maiores é porque reconocen que hai unha serie de deficiencias que teñen que corregir. Vamos, que é unha responsabilidade do Concello. Correcto. Mentre non este aquilo en forma, non vai cobrar. Hombre, tenemos que disculpalo na parte que non lle compete a empresa, porque hubo climatoloxía adversa e iso sempre influye. Pero nos, ao final, o resultado final ten que ser que o césped da piscina este en bon estado. E en eso estamos. Ahora, están deixando agora. Eu creo que vai conseguilo, pero non podo decir que non. Volvo a repetir, o tempo non foi favorable, a empresa comprometeuse, ten un compromiso, pero nós non temos un coste añadido cero. O que estaba presupuestado para que a piscina estuvera ben é o mínimo. O que faga ela maiores é para subsanar esas deficiencias. Non se vai pagar ningún duro máis. E veremos como queda o resultado final. Para nós, de momento, non é satisfactorio, evidentemente, que máis quixéramos ter a piscina, porque hemos feito aquel paseo tan precioso, estamos facendo máis cousas, hemos posto ali unha pista de pádel, vamos a cubrir a pista de pádel, non a vamos a facer agora, queda presupuestada e aprobado o diñeiro para o equipo de goberno que veña, vai a quedar coberta. Unha das pistas de pádel, non é porque é moi caro. Eso queda feito, o que pasa é que non lle dá tempo a facelo ahora e tardaremos un mes, 2 meses, o que sea. Entón, creo que fizemos unha actuación integral de toda a piscina e fallounos o problema do césped. Pois sinto moitísimo, esperemos que se susane e a empresa que se aplique, que para iso vai cobrar, se o fai ben. Sobre o tema da piscina, no outro pleno acordamos de que facía unha pista de pádel a maiores.
a que se está facendo. Pero me preguntan que eu eso non xa vou ningún mundo menos, pero parece Eu tampouco. actividade, pero se digo, parece evento que se ocupa o pueblo, bendito sea Dios. Pero non dixen que nadie dixo nada de quitar a de tenis, que se ocupa que se está quitando unha de tenis, digo, pues non sei. Sí, claro. Non se dixemos... Dicen, quitamos unha para vestir outra, digo, No, pero perdón. Vamos ver de facer outra. No, pero vou explicar o motivo que non fixemos. Mira, eu iba a piscina todos os días a mañá, e a tarde. E bueno, non vou porque teño que traballar aquí, por eso estou. Pero, a primeira, pues, observaba de que a pista de tenis estaban inutilizadas totalmente. Pero antes o tenis era o furor. Ora, como a vida dá moitas voltas, pois ora o furor é o pádel. Entón non utilizan a pista de tenis. Eu estes días que estou baixando, porque está aquilo como está, observo que hai unha familia con nenos pequenos que está xogando o tenis nunha das pistas. O sea, pero son os únicos. O que é tenis como antes competitivo, que xogaban sempre que sabía, non se fai nada. Entón dixemos, onde vamos a colocarla? Non temos outro sitio. Entón vamos a instalar al lado da outra. Entón ocupamos esa pista, como ben dices, ocupouse para ter esa pista, e se te fijas, estamos pintando. Vale? Bueno, estamos pintando o chan do resto da pista para facer unha especie de pista multiusos. Vale? Que se vai facer, non? Vas a instalar unhas canastas de baloncesto, etc., para que teñas unha especie de complejo deportivo todo xunto. Entre queda unha pista de tenis, para a xente que lle gusta o tenis. Quedan dúas de pádel, porque ahora é verdad que é o furor. E queda depois unha pista múltiple para que os nenos poden xogar a baloncesto e outras cousas. E ese foi o motivo de facelo, porque entendemos que en outros sitios non tiñamos onde facelo. Era moi complexo, entón pensamos que era o mellor. Non sei se atinaríamos, eso xa é un... Non sei a gusto de todo, claro. Pero ese foi o motivo, non foi por outra cousa. E sobre o tema que dixía a compañera Carmen dos plenos, de facer os plenos según o orzamento, facelos ás 8 da noite, o terceiro jueves de cada mes, eu estou de acordo, que hai que facer un extraordinario como agora, que hai que facelo, pero desde que o 5 de septiembre que entraxe a hoxe, dime cuántos ordinarios fixeche. Pois fixemos poucos ordinarios, pero mira, por que fixemos poucos ordinarios? Porque o problema, non tiñamos secretario, e se o secretario estuvo de baixa, pois non podíamos facer plenos. Se depois o secretario estuvo de baixa durante un tempo, e depois puxose enfermo, pois quedámonos sin secretario. Logo tuvo que vir un novo secretario chegou aquí e atopouse con que non é por falar mal de naide, ni decir nada, é verdade, atopouse con moitos expedientes e moitas cousas que había que tramitar. E para nós, qual era o perentorio? Sacar os temas, teníamos que sacar o matadoiro para diante, teníamos que sacar o SAF, teníamos que sacar cousas que eran perentorias. Entonces dixímoslle, oye, o esforzo hai que dedicalo ás cousas que son prioritarias. Os plenos que son prioritarios, por favor, claro que sí, pero dicíamos, non fagas o pleno e prepara os temas, porque se vamos un pleno sin contido, o pleno de hoxe, a verdade é que tampouco tiña demasiado contido. Qual era o para noso importante? Pois era deixar aprobado das colonias felinas, porque hai que sacar unha ordenanza. Queren que vayamos mañá a levar ao veterinario os gatos, as voluntarias. Se non temos a ordenanza aprobada, non podemos leválos. Entón, se non, pois non teníamos o que facelo. Pero é por 2 ou 3 detalles puntuales. Esa é a nosa intención. Volvo a repetir, claro que os plenos hai que facelos cando corresponde. Estas son horas intempestivas. Nos admitímoslo e pedimos disculpas, non podemos fazer outra cousa. E agora quedamos outro pleno tamén extraordinario. Hai que facelo. O sea que... hai veces que non queda máis remedio. As dúas, sí. Sí, as dúas, bueno, vais a facer as dúas, vamos a convocar, é o pleno onde vamos a presentar a renuncia, e logo seguimos gobernando hasta o día 18, que se toma posesión, pois, neste caso, a nosa alcaldesa. Así que o martes temos un pleno extraordinario ás 2 da tarde. Digo por que as dúas, porque tamén podían preguntar, vaya hora. Mira, se facemos o pleno, eu presento a renuncia ás 11 da mañá, durante toda a mañá, o Concello queda colapsado, non hai quen poda asinar nada. Entón, con bon criterio, o señor secretario dixo, as dúas, durante toda a mañá firmas todo o que haxa que firmar, porque depois o señor alcalde ten que ir a solicitar toda a documentación que lle permita traballar. E vamos a estar 2 días sin naide que poda asinar. Entón, ese foi o motivo, non foi outra cousa. O motivo é ese, que será as dúas, porque así durante toda a mañá sacamos os expedientes que xa, do fin, asinos, e despois xa empezamos que o curso xa normal. Vale? Pois nada, por dar muchísimas gracias por o buen ambiente que estamos tendo nos plenos, gustanos que tal de propostas que sean aceptadas e que sean boas para todos, dar as gracias e hasta a próxima.